Cumplíronse as peores expectativas, cumplíronse os peores anuncios, tal como anunciaran inicialmente, viñeron reventar o pregón, cunha falta absoluta de respeto á sociedade pontevedresa e á pregoeira, porque nin sequera pararon mentras a pregoeira, que é unha persoa nova, artista, que é un orgullo que representa esta cidade, nin sequera tuveron a educación de respetar o tempo no que ela interviña. Cumplíronse esas expectativas, unha falta de respeto absoluta á sociedade de Pontevedra, e tamén se cumpliron as instruccións e as ordes da empresa. Dixemos no seu momento que se viña a reventar o pregón era porque ENCE ordenaba reventar o pregón. Fixeron declaracións públicas dicindo que se ían comportar, pero finalmente foi a empresa a que mandou e a que veu reventar o pregón das festas da peregrina de todos os pontevedreses e pontevedresas. Evidentemente, houve momentos de enorme violencia e agresividade, donde se non hai persoas lesionadas de gravedade como alcalde e pola intervención da Policía Local. En moitos momentos foi a Policía Local quen parou os golpes que ian dirixidas ás persoas que íamos saindo, e concretamente o alcalde. Nos estamos agardando polos informes que se fagan ao respecto desta actuación, desta intervención. Hai persoas que polos petardos que se estuveron lanzando durante a intervención da pregoeira teñen algún daño. En concreto, algún dos músicos, sendo un músico, ten daños no oído, non sabemos de que magnitude, por culpa dos petardos que se estuveron lanzando a proximidade. Na parte de atrás. Na parte de atrás, onde estaba xente que estaba traballando, que é unha falta de respeto absoluta, porque eses músicos estaban traballando. E, bueno, pois unha vez que se teñan todos os informes se tomarán as decisións que correspondan, pero, bueno, a violencia que tivemos que padecer hoxe unha vez máis cando se comportan as ordes de ENCE é máis que evidente e pública, e non houbo que lamentar máis lesións graves pola intervención da Policía Local. A ver, lóxicamente, sabían a donde viñan, sabían por que viñan, sabían que as festas da peregrina nada teñen que ver coa situación legal de ENCE, e seguían as instruccións da empresa. Temos moitos antecedentes que cando a empresa manda parar a violencia para. Neste caso, malia os anuncios que estiveron facendo a través dos medios, que ian respetar o pregón, que ian despois manifestarse, que iba a ser, bueno, visibilizar, o comportamento foi totalmente diferente, e non se pode decir polo comportamento que fose persoas descontroladas, que iso foi unha decisión premeditada, e esa actitude, ese comportamento violento non foi porque se descontrolase. Viñan a reventar o pregón, tiñan órdenes de reventar o pregón e reventaron o pregón. E eu agradecerlle dende aquí, en nome da Corporación de Pontevedra e da Concellería de Festas, a pregoeira o exercicio de entereza e de dignidade e de saber estar que tivo, porque é moi difícil facer unha intervención nesas condicións, convidar a xente de Pontevedra que asista hoxe ao concerto de Bala nas pistas de Campolongo e agradecerlle novamente, porque é moi difícil o que tivo que facer e fixo dunha forma dignísima. É unha muller que vale moito, é unha muller brava e demostrou hoxe unha vez máis.